Ola rapazada, que tal? Como estades? Pois eu aquí, xa vedes, saindo do armario. Outra vez. Sí, porque as persoas LGBT temos que estar saindo do armario continuamente e dicíndolle ao mundo que non somos heterosexuais, como se presupón sempre. Entón, necesitamos axuda. Para que? Para normalizar esta situación e que non se dea por suposta a orientación sexual dunha persoa. Porque sí, a orientación sexual e identidade de xénero da igual, somos persoas. Pero ben, mentres tanto, se hai que sair, saese. Pois antes de empezar a falar sobre o 11 de outubro, imos explicar un pouquiño que significan as siglas LGBT. Pois as siglas LGBT, as tres primeiras, LGB, refírense á orientación sexual. Entón, a L de lesbiana significa unha muller que siente atracción afectivo-sexual hacia outra muller. Un home gay significa que siente atracción afectivo-sexual hacia outro home. É unha persoa bisexual que siente atracción afectivo-sexual hacia calquera dos xéneros. Isto é oposto, digamos, á orientación sexual mayoritaria, que é a heterosexual. Unha persoa heterosexual é aquela que sinte atracción afectivo-sexual hacia unha persoa do xénero oposto. Pois isto referido á orientación sexual. Con respecto á identidade de xénero, as persoas trans son aquelas cuxa identidade real, é dicir, como se identifican, non se corresponde coa asignada ao nacer, que sería o contrario dunha persoa cis. Unha persoa cis, a súa identidade real, si se corresponde coa asignada ao nacer. Pois, tendo en conta a orientación sexual e a identidade de xénero, pódense dar distintas combinacións. Por exemplo, eu son unha muller cis lesbiana. E chegamos á explicación do Día Internacional da Saída do Armario o 11 de outubro. Ben, esta expresión de sair do armario vense utilizando desde os anos 60. Era un pouco como simbolizando ese lugar onde nos temos que agochar. E xa foi en 1988 onde se acuñou esta expresión, este Día Nacional da Saída do Armario, que coincidía coa celebración da segunda marcha polos dereitos de gays e lesbianas que tivo lugar en Washington. Entón, en 1988, Robert Egbert, que era psicólogo e que faleceu de complicacións do VIH, xunto a Jean O'Leary, que era unha activista política lesbiana, acuñaron o Día Nacional da Saída do Armario. Pero hai que recordar que esta saída do armario, aínda que inicialmente estaba enfocada a lesbianas e gays, na actualidade refírese tamén á saída do armario das persoas trans, que xa no momento que teñen que explicar o que sinten, xa están facendo unha saída do armario. Pois este día, que naceu sendo Día Nacional da Saída do Armario en Estados Unidos e xa é Día Internacional da Saída do Armario, é un día para tomar conciencia da importancia de reafirmar a sexualidade individual e tamén para discutir temáticas relacionadas con lesbianas, gays, bisexuais e trans. Pois se coñeces a alguén que se atope nesta circunstancia, que quere contar o que está a sentir, que quere sair do armario ou que o fixo recentemente, pero non se sinte segura, tes que axudarlle e servir de apoio, facer que esta persoa se sinta ben, se sinta segura, que non teña medo. Por que? Porque temos que, entre todas e todos, crear unha sociedade máis libre e respetuosa. Porque nós respectamos as diferenzas. Pois, aproveitando este fondo de armario, quero anunciarvos que comeza o noso Iguais na Diversidade, o grupo de apoio LGBT e feminista do Instituto. A diferenza do ano pasado, non podemos facer asembleas semanais. Por que? Porque non nos podemos xuntar. Era supermultitudinario, que é maravilloso, e, por favor, que siga sendo así. Pero, ímolo pasar a un grupo de Telegram, vale? En Telegram non é necesario que poñades os vosos nomes, sino alias, vale? Tedes as instruccións no blog de Iguais na Diversidade e tamén podedes mandar un correo á dirección que vedes agora mesmo aquí abaixo. No tabuleiro de Iguais na Diversidade tamén tedes toda a información. Entón, consultades no blog a información, enviades un correo ou mirades o tabuleiro.
Pois para acceder ao noso blog, entrades na páxina do Instituto e Exploring o Sebe da Guarda, baixades un pouco, aquí á dereita vedes enlaces a blog, desplegades, pinchades no noso Iguais na Diversidade e xa accededes ao noso blog. Vedes aquí que xa tedes as instruccións de como poder acceder ao grupo de Telegram, un glosario de termos e tamén este vídeo do 11 de outubro, Día Internacional da Saída do Armario. Entón, no blog colgaránse todas as actividades que se van facer, toda a información que necesitades para participar, así que non vos perdades ningunha. Veredes que ao longo do curso iremos facendo distintas actividades, como exposicións, concursos de cómics, reparto de chapas e pulseiras, diversas cousas. Entón, espero que participedes. Canta máis xente, mellor. Eu seguirei aquí mandándovos vídeos en cada data conmemorativa. Así que, veña, moito ánimo e a participar. Vémonos prontiño. Bicos, chao.